Non será unha gala ao uso, xa que non poderá facerse coa presencialidade que se quixera debido ás restriccións da COVID en canto á cabida de espazos pechados. Aínda así, a organización do festival, que chega este ano a súa edición 10+1, prepara para este sábado a partir das 7:30 na Cachada unha cita especial, onde se proxectará o documental Cadernas de Olloboi, que mostra e recolle o sentir destes anos de certame. Pois nosotros estamos moi contentos de poder facer esta edición do Olloboi cando todas as circunstancias estaban en contra, nunha situación de pandemia na que é moi difícil continuar coa creación audiovisual nas aulas, pero na que, pese a todo, pois a comunidade educativa traballou máis que nunca e participou máis que nunca. Como característica especial para esta edición, que ven sendo a nosa 10ª edición, temos a presentación dunha película, a película Cadernas de Olloboi, onde o que queremos é contar cales son os piares fundamentais deste proxecto. Dende o Concello de Boiro destacaron a importancia deste festival. Empezando sin ningún recurso, desde baixo, desde cero, e que conseguiron en 11 anos, como digo, convertilo no mellor festival de cine escolar de todo o país. Para nós é un orgullo acoller esta actividade, colaborar con ela, como levamos colaborando desde o Concello desde fai varios anos, e implicar a xente e a ciudadanía de Boiro. Este ano aínda non se pode facer, pero nos últimos anos tamén facíamos unha gincana audiovisual cos rapaces dos coles que viñan aquí ao noso Concello e que gravaban, digamos, que aspectos sociais vinculados con Boiro. Felicidades, en este caso, a Ana Moreiras, que está aquí representando o Olloboi, por toda esta trayectoria, como ben dixo antes Alberto, que empezaron pois sin moitos recursos e con limitacións e que chegaran a culminar hasta este punto sendo recoñecidos como están agora. O certame presentáronse máis de 140 traballos, chegados dende toda Galicia e mesmo de universidades de Madrid e Barcelona.